En primeiro lugar, decir que, como ben decía Xerardo, que Andrés Bonilla Rodríguez, o director das intervencións no Castelo da Lúa, hoxe non pode estar aquí presente con todos nós por motivos de índole familiar, pide disculpas pola súa ausencia e envía un cordial saúdo a todos os aquí presentes. Ben, o título da ponencia, o Castelo da Lúa, de intervención de urxencia á rentabilización sociocultural dun xacemento arqueolóxico. A antiga fortaleza medieval, denominada popularmente como Castelo da Lúa, sitúase no concello de Rianxo, parroquia Santa Comba, no lugar coñecido como Punta do Pazo. Este xacemento emprázase no litoral da ría da Arousa, nun promontorio rochoso orientado noroeste, pechando esteiro formado pola desembocadura do río Tenarría. Pódese dividir a historia do castelo en tres tramos cronolóxicos básicos. O primeiro abarcaría todo o século XIII, por ser a data aproximada da súa edificación por Paio Gómez Chariño, primeiro señor xurisdicional de Rianxo. A segunda fase estaría marcada polas reformas que nel fixo Sueiro Gómez de Soutomaior, na segunda metade do século XV e do posterior derrubamento polos irmandiños aproximadamente no 1465 e a súa reconstrución e posteriormente polo mesmo señor Sueiro Gómez. Por último, unha terceira fase no século XVI, xa que no 1532 concédeselle a súa xurisdición ao arcebispo Alonso de Fonseca II, despois dun longo proceso de preitos entre o arcebispo de Santiago e os señores laicos que tiñan ata daquela fortaleza. Entre fins do XV e o 1532, a xa ruína da edificación foi usada como cárcere, e dende esta data ficou deshabitada e sumida nun proceso de preitos entre diversos arcebispos pola responsabilidade do seu mantemento. Abandonada ata o presente, a fortaleza sufriu o espolio, o abandono en grado sumo, desaparecendo a práctica totalidade das súas estruturas visibles, destruídas pola continua utilización dos seus materiais pétreos noutras construcións da comarca. No 1999, remocións de terras efectuadas con motivo das obras de construción do paseo marítimo peatonal de Rianxo puxeron en descuberto a existencia en Punta do Pazo de restos arquitectónicos que delataban a existencia dunha construción de carácter monumental neste punto do litoral, identificada como restos da fortaleza coñecida tradicionalmente como Castelo da Lúa. Os documentos e novas históricas conservados permitiron realizar a seguinte interpretación a priori acerca da configuración orixinal do xacemento. Cunha superficie total duns 3.500 metros cadrados, a fortaleza puxería unha muralla exterior cimentada no promontorio litoral e seguindo a forma deste. Dita muralla estaría formada por varios treitos acomodados aos entrantes e saíntes da liña de costa. O acceso realizaríase dende a terra polo sureste, salvando mediante unha ponte levadiza un pequeno foxo e penetrando na construción a través dun baluarte con poterna central. Dende este punto, atravesando un patio de armas, chegaríase ata a muralla interior, de planta probablemente cuadrangular, cuxo recinto albergaría varias construcións, entre as que destacaría unha torre de homenaxe. As remocións de terras efectuadas no 1999 consistiron na limpeza e nivelación da superficie promontorio, producindo un rebaixe de 60 centímetros de esplanada superior agás na súa zona central, quedando descubertos restos da muralla interna, estruturas murarias e o propio trazado do foxo. Dada a necesidade de analizar o estado do xacemento con vistas á súa excavación, en xuño de 1999 realizáronse os traballos de limpeza de vegetación que cubriu o promontorio rochoso con medios mecánicos e retirada de escombros na superficie, acopiando e inventariando todas as pezas de cantería retiradas. O obxecto de localizar e documentar os restos da fortaleza que puderan conservarse baixo o nivel de solo actual, realizouse unha excavación arqueolóxica en área da Punta Rochosa no 2001, centrándose fundamentalmente nas zonas central e oeste, por ser nelas onde se preveía que as obras proxectadas do paseo marítimo tiveran unha maior incidencia. Para a organización das tarefas de excavación, a superficie ocupada polo solar da fortaleza dividiuse nos seguintes sectores. Sector central tería uns 15
por 20 metros, estaría situado na zona centro da Punta Rochosa. Correspondería a priori coa ubicación do recinto interno da fortaleza. Sería esta zona de aquí. Sector norte, correspondente co tercio superior do solar da fortaleza. Sector sur, traspasado o antigo foxo, este sector ocupaba a zona da entrada da fortaleza, incluída a muralla interna. Sector este, esta zona non foi excavada a fin de permitir o acceso da maquinaria ao xacemento e o tránsito cara ao peirao situado nese lado, e un último sector oeste correspondente ao espazo existente entre o sector central e a liña de costa por ese lado, continuando en dirección norte cara ao extremo do promontorio rochoso. Bueno, pasa que abaixo non ven. Bueno, sería agora. Sería todo isto. Xa sai agora o conteiro. Sería toda esta zona de aquí, o sector oeste. Por aquí, basicamente, sería por donde discurriu o trazado do paseo peatonal e que, como polo que dicíamos, foi a zona donde se centrou a intervención arqueolóxica por ser a directamente afectada por esta intervención. En canto aos resultados desta intervención, dicir que a nivel estratigráfico a excavación supuxo a remoción ata acadar o substrato en todas as zonas dos niveis arqueolóxicos que a continuación se describen. Documentouse un primeiro nivel superficial, o nivel 1. Sería un nivel de escombro mesturado con materiais de fora do xacemento, produto do seu uso como vertedeiro de terras ata tempos recentes. Un segundo nivel estaría composto por restos de tella, abundantes restos de cantería e pedras de diferentes tamaño. Sería un nivel de derrube situado baixo o nivel 1. Un terceiro nivel de queimado de entre 5 e 20 centímetros de potencia, documentado nos sectores central e norte. Localizouse tamén un nivel de terra negra pouco compactado, nivel 4, localizado baixo o nivel 2, contendo grande cantidade de restos de ostras, osos e restos de cantería de pedras de tamaño variable. Un nivel 5, correspondente coas bolsadas puntuais de terra marrón clara de textura areosa documentadas nos sectores central e norte. Un nivel 6, de terra húmica, duns 15 centímetros de potencia, documentado no sector norte, tratándose dun paleosolo sobre o que se dispuñan os restos do pavimento de xabre compactado localizados nesta zona. Un nivel 7, que se trataría dun nivel de terra queimada dos 10 centímetros de potencia que cubría o pavimento da estrutura E2, posiblemente pertencente á fábrica orixinal da fortaleza. No que as estruturas se refire, dicir que a excavación documentou a pervivencia de restos de cimentacións correspondentes a distintos introes construtivos, como se dice do seu contexto estratigráfico. A descripción de ditas estruturas é a seguinte. E1. Trataríase do basamento da torre central do castelo. Realizado en sillería de granito, posúe planta cuadrangular cunhas dimensións de 11 por 10,5 metros e un alzado de 1,30 metros. Conserva 4 fiadas de sillares e o seu interior está recheo de grandes bloques de pedra mesturados con terra areosa e argamasa. Apoia no substrato e sobre E2. E2. Restos dunha torre máis antiga, cubertos polo nivel de queimado N3 e as cimentacións de N1, dispostos coa mesma orientación que un, pero de menores dimensións a xulgar polas medidas do seu espacio interno, 4,5 metros en sentido norte-sur. Posúe un pavimento de xabre compactado, situándose o seu acceso no lado norte. Apoiaría tamén no substrato. E3. Trátase dun pavimento de xabre compactado correspondente ao exterior da base de torre E1. Aparecía cuberto polo nivel de terra negra N4. E4. Restos da base dun paramento de 1,90 metros de ancho acaroado ao lateral sur do basamento da torre E1. Apoia no substrato. E5. Continuación do muro E4. Conformando a base dun baluarte no lateral oeste do castelo. Conserva 2 fiadas de sillares cunhas dimensións de 3 por 4,80 metros. Apoia no substrato e na primeira fiada de cimentación da muralla perimetral interna E4 a que se acaroa. E7.
é a base dun paramento con orientación regular respecto ás estruturas descritas. Posee unha anchura de 1,70 metros e está montado sobre nivel 4 de terra negra. E 8. Trátase dun pavimento de sabre compactado situado entre os muros E4 e E7. E 9. É a base do paramento con orientación oblicua respecto aos demais restos do sector. Posee unha anchura de 2,20 metros e está confeccionado con material de cantería reutilizado. Polo lado suroeste conflúe coa muralla perimetral interna. Apoia no substrato. E 10. Restos de forno de planta oval de 1,5 metros de anchura máxima, confeccionado en mampostería con pedras de tamaño pequeno e medio, restos de utilizados de cantería, apoia sobre os muros E6 e 7 o substrato. Posúe no seu lado suroeste un muro de apoio que conformaría o prefurnium, coa entrada á cámara de lume. Da cámara de cocción conserva as primeiras fiadas que comporían a bóveda e amosa o interior rubrefactado. E 11. Murete de mampostería cimentado sobre o substrato, sobre o derrube do nivel 2 e apoiado en E9. E12 e E13. Trátanse das bases de dous muretes de mampostería, apoian sobre o nivel de derrube 2. E14. Restos da muralla interna do edificio, cuso trazado define o recinto habitado. Posee unha anchura máxima na súa base de 1,80 metros. Neste plano presentamos as diferentes fases construtivas ás que corresponden cada un destes elementos. En primeiro lugar, observamos o interior da torre de menores dimensións, a torre inicial, a primeira construción do castelo. Relacionada con esta construción temos a liña de muralla interna, un lienzo correspondente a esta fase. Esta liña de muralla sufrirá reconstrucións, como veremos máis adiante, ao longo do tempo. O tramo aquí representado correspóndese coa fábrica original. Un segundo momento estaría composto pola propia torre de homenaxe que aparece no gravado do século XIX e que, por dicilo así, desmontaría e reaproveitaría os restos da primeira torre. Un terceiro momento estaría formado por estes paramentos que describíamos, oblicuos e perpendiculares, e que apoian tanto na muralla perimetral interna como en outro tipo de estruturas pertencentes á torre de homenaxe. Por último, xa na fase de desmantelamento do castelo, temos a localización do forno cerámico do que falaremos posteriormente. Isto en canto ao sector central. No sector sur, o estudo desta zona consistiu na limpeza do bordo interno do fóseo no seu lado sur, ata descubrir o substrato que aparece rebaixado para o asento de grandes bloques de pedra. Dito trazado pode seguirse ao longo do lateral oeste, a través dos rebaixes e marcas de cimentación existentes ao bordo do acantilado que circunda o solar do castelo. Dicir que a muralla perimetral externa apenas conserva algúns restos de cantería. Sin embargo, a conservación da interface dos rebaixes por todo o perímetro externo da pequena península permitiunos conseguir toda a planta topográfica da liña externa de muralla, da muralla externa. En canto ao sector norte, dicir que esta zona foi unha das máis interesantes porque a priori esta se corresponde con zonas auxiliares e da que apenas tiñamos documentación histórica nin gráfica. Nesta zona escavouse a metade oeste da Punta Rochosa, por ser, como dicíamos, afectada pola construción do paseo. E sumáronse novas estruturas correspondentes á parte traseira da fortaleza. Localizouse un novo treito da muralla perimetral interna, na que se aprecian procesos de reconstruccións posteriores á fábrica original. Aquí, como se aprecia, vese que a muralla interna está construída sobre varios niveis de uso, non? Outra estrutura moi interesante, documentada no sector norte, é este acceso de pequenas dimensións que comunicaría a fortaleza co peirao protegido na parte
na parte norte, aquí desemboca, onde desemboca o río Té, é unha zona perfectamente protexida de temporais. Sería a zona onde recalarían as embarcacións que abastecerían o propio castelo. Nesta porta atopouse un gozne metálico da entrada e pódese ver como arranca, hai un par de peldaños dunha posible escaleira de caracol. Esta escaleira pensamos que daría acceso á muralla interna. Ben, a última intervención realizouse no 2002, centrándose na zona do Foxo. Nesta fase retirouse a capa de escombro de terra vegetal que colmataba toda a zona. Escavouse tanto o foxo como o perímetro da muralla externa neste punto. Documentouse un muro de contención de fábrica non orixinaria que utiliza algúns sillares do castelo. Isto é un pouco a parte resumen do que as intervencións arqueolóxicas ata o momento, os resultados das intervencións arqueolóxicas desenvolvidas ata o momento no castelo da Lúa. A continuación pasamos a describir e comentar os materiais cerámicos exhumados no Castelo da Lúa, do que temos feito un pequeno estudio e que pensamos que reflexa unha serie de cerámicas moi interesantes por diferentes motivos. Unhas tanto por seren materiais producidos no propio recinto do castelo na fase de abandono e outro por presentar materiais, chamémolos de importacións, de fabricación exóxena, que nos permiten un pouco ver as relacións do castelo tanto nas fases de uso como xa nas fases de abandono e desmantelamento. No que a materiais cerámicos se refire, decir que se recolleron 8.000 fragmentos aproximadamente, ubicables a práctica totalidade nos períodos tardomedieval e moderno. A problemática provocada pola importante cantidad de materiais localizados, así como a inexistencia de catálogos de referencia para cerámica medieval e moderna no noroeste, fixo necesario desenvolver unha estrategia de campo que resultase operativa. Esta estrategia consistiu en realizar as tarefas de lavado, clasificación, inventario e selección do material durante a fase de traballo de campo. Tras a fase de clasificación e selección de campo desenvolveuse unha segunda etapa de traballo de gabinete dedicada exclusivamente a investigación. Para o estudo de materiais aplicáronse criterios xenéricos de análise tecnotipolóxica. Así mesmo, realizouse un validado bibliográfico que permitira a chega ao estado da cuestión no ámbito peninsular en relación coas producións cerámicas representadas en Rianxo. Púidose comprobar da existencia de producións diferenciadas e tipos perfectamente estandarizados. Optouse por distinguir aquelas pezas máis significativas de cada grupo, así como motivos decorativos para as cerámicas comúns de produción regional que ocupaban máis do 95% do total recollido. Seleccionáronse e analizáronse todos os fragmentos de cerámica fina importada. Esta metodoloxía de traballo permitiunos chegar a todo o abano de producións, formas e decoracións presentes nos diferentes niveis do xacemento, do mesmo xeito que asistíamos á delimitación do abano formal, centrado nuns tipos moi concretos e perfectamente individualizados. Distinguíronse 8 producións, das que 4 correspondían á cerámica común e 4 a baixela fina de mesa e cerámica decorativa. Dúas producións presentaban caracteres específicos dunha fabricación local ou canto menos regional, na mentre 6 amosaban índices claros de teren sido importados ou fabricados nun ámbito alleo ao noroccidental. Realizouse a estandarización de 5 tipos baixomedievais e púdose confirmar que en Rianxo, no propio edificio en ruínas do castelo, xenerouse un centro produtor de cerámica común de época moderna, avaliado e sustentado pola presenza do forno cerámico onde foi cocida a denominada cerámica común a castañada e ocre, chegándose a diferenciar 12 tipos. Ben, cando identificamos esta produción, decir que, bueno, como se sabe, os estudios sobre cerámica medieval para o noroeste escasean e sobre cerámica moderna prácticamente se poden contar cos dedos da man e son moi sucintos. Nos atopámonos ao facer este traballo, como dicíamos, de inventario, catalogación no propio xacemento, pudimos comprobar que había unha serie de tipos que se repetían constantemente. Eses tipos foron estandarizados e comprobamos que
na bibliografía consultada que de la Peña os tiña documentados en Pontevedra na excavación da ponte do Burgo. Pois falaremos un pouco máis sobre a difusión destes produtos. Ben, hora de falar das producións localizadas no castelo, comenzaremos pola cerámica gris medieval. Como todo o mundo sabe, esta é unha cerámica que se realiza nunha cocción reductora para os non arqueólogos, bueno, a xente que non domine o tema sepa un pouco do tema cerámica, dicir que a cocción reductora é aquela que ten falta de oxígeno e o resultado é que as pastas teñen unha coloración bastante gris ou negra. Pola contra, a cocción oxidante é aquela que ten cantidad de oxígeno suficiente, non ten fumes e, polo tanto, as pastas teñen unha coloración pois clara. Normalmente depende das temperaturas de cocción, pero suelen ser rosizas, pasizas ou claras. Ben, dicir que a cerámica gris documentamos 5 formas e todas elas son globulares, características da cerámica de cociña. Principalmente todas cumplen características de contenedores. Como técnicas e motivos decorativos, documentamos a impresións con disitacións e ungulacións, incisións brunidas, punzantes e acanaladas e tamén motivos plásticos con cordós aplicados. A seguinte produción comentada é a chamada cerámica castañada e ocre. Esta é a cerámica que se produce no castelo. Aquí atopamos tanto produtos feitos en atmósferas oxidantes como en atmósferas reductoras. Dentro da tipoloxía chegamos a distinguir ata 12 formas, composta por formas comúns tanto de uso na mesa como de cociña. Entre as técnicas decorativas distinguimos impresións, incisións e decoracións plásticas, principalmente estas con cordós aplicados, como se pode ver aquí nestes librillos ou barreños que prácticamente sirven para, a parte do fin meramente decorativo, sirven para dar consistencia á peza cerámica. Estos son pezas pois de grande tamaño e que hoxinda son coñecidas na cerámica popular galega. Pensamos que aquí estaría o precedente a moitas dos tipos que coñecemos hoxe de cerámica popular. A cronoloxía destes produtos, como dicíamos, é de época moderna. E, decir que temos comprobada a existencia destes tipos tanto en Rianxo como noutras zonas. Entre outros puntos donde, como dicíamos, comprobamos a existencia destes materiais e comprobamos que a tipoloxía funcionaba, que certos tipos se adecuaban aos tipos por nós estandarizados en Rianxo, pois sinalar, por exemplo, que a igrexa de San Román das Encrobas, en Cerceda, nos niveis modernos e contemporáneos depositados sobre o xacemento prehistórico do Monte dos Remedios, en Moaña, Pontevedra, na antiga capela e lazareto medieval de San Lázaro, en Santiago, no mosteiro de Melón a Ourense, e tamén a documentamos noutros enclaves onde, pese a non termos desenvolvido investigación específicas, sí que verificamos, por medio da colaboración de colegas aos que lle agradecemos pois súa disponibilidade, verificamos de existencia de tipos adquiribles estas producións, principalmente en ámbitos urbanos, como por exemplo o Coruña, Noia, Lugo, Pontevedra ou Vigo, ou incluso no propio Castelo da Rocha, onde se siguen estes plantexamentos metodolóxicos para a clasificación dos materiais ali exhumados. Isto en canto a cerámica de produción local ou regional. En canto a cerámica de fabricación exóxena ou importada,
documentamos 6 producións. Unha primeira produción estaría composta pola que denominamos cerámica común de pastas vermellas. Prácticamente os tipos son moi semellantes ao da cerámica castaña de ocre, pero o que sí comprobamos polos tipos de pastas e características técnicas que non foi fabricada no castelo, sino que foi fabricada nunha zona externa. Esta cerámica, como tratamento externo, presenta engobe e na tipoloxía pois as comúns das formas de mesa e cociña. Non temos lebrillos, cuncos, botellas e algún asa de algunha serra. É unha cerámica que se fai en época moderna e, como dicíamos, a procedencia de momento témola como indeterminada, non nos atrevimos a dar un local de produción, pero comentando con outros investigadores sobre producións deste tipo, nos comentaron que poderían ser ben vir ou da zona levantina ou ben da zona meseteña. Noutras zonas, como Pontevedra, teñense documentado materiais moi semellantes a estes que os especialistas ascriben a alfares da zona meseteña. Outra produción externa son as anforiñas, tamén coñecidas no argot como anforetas de Indias. Fanse nunha atmósfera de cocción oxidantes e as pastas pois son groseiras, utilizan algúns materiais non plásticos finos, pero bueno, o seu uso son como contenedores, co cal non teñen tratamentos evidentemente decorativos. A cronoloxía destas cerámicas é de época moderna e proceden da área centro-occidental andaluza. Outra produción allea é a cerámica sevillana vidriada con decoración en manganeso. Este tipo de cerámica caracterízase por ter como tratamento externo o vedrío melado. A tipoloxía basicamente é baixela fina de mesa, pratos e fontes, e entre as técnicas e motivos decorativos presentan trazos en manganeso con motivos xeométricos e vegetais. A cronoloxía destes produtos está bastante ben documentada, xa que no local de orixe en Sevilla pois arqueólogos teñen contextos estratigráficos moi ben definidos e permiten situar esta produción entre a segunda metade do XIV e a totalidade do século XV. Como dicíamos, fabrícase en Sevilla e difúndese, sabemos que tamén está localizada por Alcalá de Guadaira, Sevilla, Benoacaz, Cádiz, Silves, chegando ao norte de África coa expansión portuguesa e América tras a conquista. Outra produción foránea sería a cerámica aragonesa, coñecida tamén como cerámica de Muel, que é o alfardo onde se fabrica esta produción. Caracterízase por ter un vidrado cubrinte estañífero e a tipoloxía basicamente é cerámica fina e de mesa. Pertencen á serie bicolor azul morado e representan motivos vegetais entre orlas compostas por liñas concéntricas. Os tipos aquí documentados podémolos datar polos motivos decorativos e se adscriben ao século XVII. Aquí vemos os tipos representados. Ben, outra cerámica de fabricación exóxena sería cerámica levantina. Estas pastas son moi uniformes e depuradas e compactas e carecen de mique. Teñen un alto contido en calcita e o ton das pastas presentan un ton pasizo. Entre o tratamento externo, presentan vidrado cubrinte estanífero e a tipoloxía presenta formas típicas da vaixela fina de mesa. Aquí aparte documentamos unha palmatoria para colocar a vela. E como vemos, aparte de produtos de mesa, tamén se fabrican produtos ornamentais decorativos. A decoración, como vemos, hai algúns fragmentos que presentan restos do reflexo dourado e outros que presentan azul cobalto, con bandas motivos vegetais e xeométricos. Os produtos son, concretamente, pódese
datar en época baixo medieval, mentres que outros, concretamente, se lle dá unha clasificación cronolóxica ampla que iría dos séculos XVI a XVIII, que a escaseza de materiais tampouco podimos concretar mellor as cronoloxías. Por último, aquí temos os tipos. Por último, dentro das cerámicas importadas, temos esta produción de cerámica con esmalte verde, que sabemos que non foi fabricada no noroeste polo tipo de pastas que presenta e da que non sabemos, da que non pudimos dar ninguna cronoloxía, ningún taller de fabricación, pois por non localizar paralelos. En canto ao estado actual do xacemento e proposta de futuro, aquí temos dúas fotografías no que se amosa o estado actual do xacemento, observándose a zona central, patio de armas e torre de homenaxe totalmente escavadas. Tamén se atopa totalmente escavado o lado oeste do sector norte, correspondente ás dúas liñas de muralla e as dependencias comúns auxiliares posteriores. O mesmo pódese observar no foxo que quedou ao descuberto tras a última intervención realizada. Dentro dun plan global de posta en valor do xacemento proposto pola Dirección Xeral de Patrimonio Cultural a finais do 2006, encargouse a realización dun estudio histórico bibliográfico documental do castelo. Dito estudio foi elaborado polos especialistas Alexandra Cabana e Héctor Picallo. Dentro deste plan de posta en valor, a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural ten previsto finalizar a excavación en áreas nas zonas onde se conserva sedimentación. Trataríase concretamente da zona disposta no lateral noroccidental dende o acceso ata a saída auxiliar norte do castelo, disposta basicamente baixo o paso elevado de peóns do paseo marítimo. Así mesmo, esta intervención servirá para identificar a totalidade da planta do edificio coas dependencias auxiliares e a traza de ambas liñas de muralla, para realizar posteriormente a consolidación das estruturas. O xacemento localízase nun enclave turístico e paisaxístico único, ofrecendo o propio paso elevado de peóns do paseo unha visión privilexiada dos restos, evitando acceso aos mesmos. Bueno, ata aquí a exposición e queremos agradecer eu en nome de Andrés a organización e o propio Centro Arqueolóxico pois contar con nós para participar nestas xornadas. Moitas gracias.